Muy buenas noches, señoras y señores, y bienvenidos a una nueva edición de Galicia Opina. Permítanme que les presente a los invitados que están con nosotros esta noche. A mi izquierda, el representante del Partido Socialista en la Cámara Autonómica, el señor Ismael Rego. Buenas noches. Buenas noches. A su lado, el representante del Partido Popular de Galicia, diputado también en la Cámara Autonómica, señor Román Rodríguez. Muy buenas noches, Hola. Bienvenido. Buenas noches. Y a mi derecha está con nosotros el portavoz del grupo del Bloque Nacionalista Galego en la Cámara Autonómica, el señor Carlos Aymerich. Buenas noches, bienvenido a Popular. Muchas gracias. También está, por supuesto, como cada jueves, nuestro compañero Marcos González, que nos irá trayendo las preguntas y sugerencias de nuestros telespectadores. Adelante, Marcos, buenas noches. Hola, buenas noches a todos. Pues aquí seguimos una semana más analizando los correos que nos van llegando a la redacción de Popular. En concreto, hoy hablaremos de ETA y de la cadena perpetua revisable, pero bueno, lo iremos viendo. Gracias, Marco. Pues eso es, dentro de unos momentos estamos contigo. 9.135 millones de euros. Eso es lo que la Xunta de Galicia podrá gastar en el 2012. Prácticamente lo mismo que los presupuestos de este año que se acaba. El presidente de la Xunta considera que con estos números los servicios básicos, es decir, sanidad, educación y prestaciones sociales, están garantizados. El crecimiento económico de Galicia, sin embargo, no alcanzará el 1,5% necesario para la creación de empleo. La estimación del Gobierno gallego es que nuestra economía crecerá un 1,1% y el paro se estabilizará en un 16,4% de la población activa. Y miles de hectáreas arrasadas en la provincia de Ourense han encendido también el debate político entre la oposición y la Xunta. Los socialistas, con el ministro de Fomento a la cabeza y en un viaje relámpago a Santiago, ha acusado al presidente de la Xunta de mirar para otro lado ante las llamas que devastan los montes orensanos. El Gobierno considera que estamos ante un problema de orden público, ya que la gran mayoría de los incendios son intencionados. Aprobados primero en una sesión extraordinaria del Consello de la Xunta, esta misma mañana se han presentado en la Cámara Autonómica. Nos referimos a los presupuestos del Gobierno gallego para el 2012. En el siguiente reportaje tenemos todos los datos. Como cada año por estas fechas llega el momento de aprobar nuevos presupuestos, pero este año será aún más complicado que los anteriores. El adelanto de las elecciones ha desestabilizado los tiempos del Gobierno central, que no aprobará los presupuestos de 2012 hasta que tome posesión el vencedor de las próximas generales. Ante esta situación de incertidumbre, las comunidades autónomas tienen dos opciones. La primera, esperar, no aprobar los presupuestos hasta que por fin se conozcan las previsiones de ingresos del Gobierno central. Y la segunda, aprobar ya los presupuestos sin conocer las cuentas del Gobierno central. Esta última fue la opción escogida por la Xunta, que ha convertido a Galicia en la primera comunidad con presupuestos para 2012. Hablan de responsabilidad y de no pagar los errores ajenos. O Goberno Central nin aprobou os presupostos, nin prorrogou os presupostos do ano 11 para o ano 2012, nin accede a convocar o Consello de Política Fiscal e Financeira para falar realmente dos ingresos. Galicia ya hizo lo que tenía que hacer y no podemos parar Galicia en este momento por la irresponsabilidad económica de otros. Por eso han presentado un presupuesto que consideran prudente y solvente, fijan la previsión del crecimiento gallego en un 1,1%, garantizan la permanencia del gasto social y hablan de una estabilización de las cifras del paro. Baixamos dunha cifra de crecemento de 1,5 ata 1,1% no próximo ano. Estimamos que cun crecemento de 1,1% podemos deixar de destruir emprego. Pero las previsiones de Feijóo no convencen a la oposición. Los socialistas hablan de unos presupuestos poco creíbles, basados en previsiones irreales. É difícil de creer un orzamento que fala de acadar un paro do 15%, cando xa hoxe está Galicia no 16,7% de tasa de desemprego. E é moi difícil creer un crecemento de 1,3% cando Alemania fai un pronóstico de crecemento o 0,8%. Además, tanto PSDG como BNG denuncian recortes sociales. Bien, pues señora Aymerich, el presidente de la Xunta de Galicia afirma que con estos presupuestos los servicios básicos para la ciudadanía están garantizados. Entiendo que su partido no está de acuerdo con este reparto que ha hecho el Gobierno
para el año 2012. Explíquenos, por favor, brevemente y de la manera más resumida, cuál es la postura del Bloque Nacionalista Galego. Bueno, vamos ver, non é unha cuestión do Bloque Nacionalista Galego, creo que é unha cuestión que está na rúa, non? Cando o señor Núñez Feijóo di que para o ano 2012, con menos cartos aínda dos que houve para sanidade, para educación e para protección social e emprego, que no ano 2011, que xa houve un recorte grande, di que con menos millóns de euros vai haber diñeiro e vai haber recursos para garantir os servizos sociais, pois, lóxicamente, non é certo. Non é certo. Eu podolle decir que en sanidade vai haber 237 millóns menos no ano 2012 dos que había no ano 2009. En educación vai haber 200 millóns de euros menos. En traballo e protección social, 70 millóns de euros menos. Isto en plena crise, xa digo, en plena crise económica, en plena crise social. Por tanto, non están garantidos. Se algo crece nestes orzamentos que hoxe presentou o Goberno no Parlamento, se algo crece é a débeda. Gracias ao señor Núñez Feijóo, no ano 2012 teremos 770 millóns de euros de débeda a máis, desde que el goberna hai máis de 3.500 millóns de euros de débeda a maiores. En Galicia, decir que grazas a Núñez Feijóo, no ano 2012, desde 1 de xaneiro, cada galego terá en riba 3.000 euros de débeda, só da Xunta de Galiza. Iso é o que creceu con Núñez Feijóo, iso é o que supón a súa austeridade. Señor Rego, su partido ya ha anunciado esta misma mañana que harán una enmienda a la totalidad, ¿no?, de los presupuestos. Sí, parece imprescindible por unha razón. Primeiro, os presupostos, en primeiro lugar, é que son mentira, non é verdad? Por unha razón. Os orzamentos do ano 2011, se miramos o seu nivel de execución, está pouco por riba do 50%. Por que? Os presupostos empezan a executar aproximadamente en torno ao mes de febreiro, empeza a forza de execución orzamentaria. Este ano, aos distintos departamentos das distintas consellerías se lles advirteu que a partir do 1 de setembro quedaba bloqueada o compromiso de gasto con cargo aos orzamentos no ano 2011. E o 1 de outubro se publica no Diario Oficial de Galicia que non se podía xa cometer máis gasto. Por lo tanto, a xestión do presuposto en tempo hábil para a propia administración este ano foron aproximadamente 5 meses. Co cual, o nivel de execución é absolutamente ficticio. Podemos aprobar o presuposto que queiramos, o que se executou foi menos ou en torno ao 50%, pouco máis, do conxunto das consellerías. Logo, despois, como se acaba de dicir aquí, que supón este orzamento? Que o discurso de facer máis con menos e o discurso da famosa, eu digo, falsa austeridade, pois nos trouxo como consecuencia pois que nestes últimos 3 anos endebedamos a comunidade autónoma a mesma cantidade que en toda a súa historia. O señor Núñez Feijóo multiplicou por 2 a deuda que existía. Por tanto, cerca de 4.000 millóns de euros máis. El que dice de facer máis con menos e de non gastar o que non temos. Pois, bueno, supuxo deuda, que eu penso que está máis cerca dos 4.000 millóns de euros, que según os nosos datos, que a dos 3.500, pero pareceme que está en torno a esa cantidade. En estes 2 anos e medio que leva gobernando. Mentres tanto, que trouxo iso como consecuencia? Trouxo como consecuencia que levamos unha reducción acumulada, por exemplo, en educación, de investimento, e nestes anos en torno aos 420 millóns de euros, pero que levamos en sanidade 487. En protección e a promoción social, 94 millóns de euros menos. En vivenda, 317 millóns de euros menos. En cultura e deporte, 190 millóns de euros menos. En transferencia ás entidades locais, aos concellos, 35 millóns de euros menos. Certamente, todo o que é recortes na política social, eu penso que son absolutamente dramáticos, a pesar dese volumen de deudas que van a ter que pagar as novas xeracións de galegos. Por tanto, os presupostos, para rematar, eu creo que reafirman de unha maneira moi clara os recortes sociais, paralizan, sorprendentemente, o gasto productivo nunha situación de crise como na que estamos, endebendan de xeito dramático a nosa comunidade autónoma e reproducen novamente as insuficiencias dos orzamentos do ano 2011. Señor Rodríguez, por favor. Bueno, nós pensamos que este orzamento é fillo do seu tempo. Vostede ben dixo nos inicios que estamos nuns niveis de gasto de ingresos semellantes ao ano 2006. Estamos nun escenario moi complexo, non só en Galicia, senón no conxunto do Estado. Estamos nun escenario no cual debemos avanzar cada unha nova cultura política. Basicamente, hai unha serie de principios básicos que este orzamento cumpre. É un orzamento realista,
é dicir, non orzamenta por riba do que previsiblemente vai ingresar. É un orzamento que tamén ten un gran problema de nacemento, non ten un hándicap importante de nacemento que é a incertidume, porque esta comunidade autónoma está facendo uns orzamentos sin saber o que vai tocar por parte do Estado. Pensamos neste senso que o goberno do Estado está facendo ou fixo unha certa deixación de funcións, porque non lle está dicindo ás comunidades autónomas cal é a súa capacidade de ingreso económico vía transferencias para que as comunidades autónomas poden facer uns orzamentos axustados ás transferencias que vai recibir do Estado. Creo que iso é unha enorme responsabilidade e é en certa medida, esa deixazón de función en certa medida, esa incertidume en certa medida, pois vai ou pode condicionar en gran medida os orzamentos dos que estamos a falar. Nós entendemos que nestes orzamentos se brindan os servicios sociais, o porcentaxe de gasto dos servicios sociais se incrementa respecto a outros anos, estamos a falar porcentualmente en torno a un 76%, se nos dice son recursos suficientes, eu diría que non, é dicir, calquera administración lle gustaría ter máis recursos para poder investir en educación, en sanidade, en servicios sociales, en infraestructuras, eso sin ningún tipo de dúbida, pero tamén temos que ser realistas, non podemos orzamentar por riba das nosas previsións de ingreso, porque eso, ao final, entraríamos nunha situación, digamos, pouco sostible. E respecto ao que se dixo aquí nestes momentos, pois de educación, de sanidade, educación, sin ir máis longe, se mantén uns niveis de orzamento semellantes ao do ano pasado, e eu quero dicir que outras administracións, o goberno do Estado, pois fixo unha rebaixa este ano dun 8% no actual presupuesto e un 23% no orzamento vencellado ao ensino non universitario. Este orzamento, por exemplo, sube o financiamento universitario. E xa, para rematar, quixera dicir algo que creo que é de sentido común, non? É dicir, se nos está criticando porque se endeuda a comunidade autónoma, pero a veces nos está criticando porque non se inviste, e a veces nos está criticando porque temos que manter os servicios sociales, e temos que manter a educación e a sanidade, co cual é que non hai outra salida, é dicir, precisamente a deuda que adquire esta comunidade autónoma é para sufragar precisamente aqueles gastos que teñen unha maior partida no orzamento galego, é dicir, educación, sanidade e servicios sociales. E hai que dicir que Galicia é das poucas comunidades autónomas de España, das poucas, xunto con Madrid, o País Vasco, Canarias, que está cumplindo co objetivo de déficit público, é dicir, que a solvencia de Galicia, a hora do endeudamento, é unha solvencia para o conxunto de España. Ojalá todas as comunidades autónomas tivesen unha situación a nivel de solvencia financeira e a nivel de déficit público como ten Galicia, porque seguramente o risco país que ten España, se estuvese como Galicia, sería moito menor. Bueno, esa es lo que señalaba la agencia Moody's, ¿no? Que desconfiaba de la capacidad de sobreendeudamiento de las comunidades autónomas. Señora Merich, que quería usted responder. No, é que vamos ver, é que eu creo que hai que baixar un pouco a realidade, non? Preguntas, con estes orzamentos, os 60.000 dependentes que hai en Galiza que teñen xa un dereito recoñecido, van ver no ano 2012 como se fai efectiva esa prestación? Diremos, non. Non, porque non se incrementa o investimento, os recursos para a protección social, senón que se reducen. Por tanto, esa é a solvencia que nos interesa. A solvencia que queren os dependentes, a solvencia que queren os desempregados, a solvencia que queren as familias e as persoas que ven como os servizos públicos se degradan día a día. Esa é a solvencia que debe preocupar a Xunta de Galicia, non outras, non? Porque, claro, é que estes son os datos do orzamento. Podemos ir á distribución funcional do gasto e vemos protección e promoción social, 23 millóns de euros menos. En sanidade, 16 millóns de euros menos. Educación, 12 millóns de euros menos. Todo isto a sumar aos recortes que xa se levan feito nos anos 2010 e 2011. Infraestructuras, 23 millóns de euros menos. Infraestructuras ambientais, 20 millóns de euros menos. Dinamización económica, 111 millóns de euros menos. E un di, bueno, e onde suben os orzamentos? Saben onde sube? Suben en débeda pública. A atención á débeda pública suben 225 millóns de euros, é dicir, un 37,2%. Por tanto, endebedarse está ben. Unha familia está ben que se endebede para adquirir unha vivenda millor, para darlle unha educación boa aos seus fillos. Agora, se se endebeda para ir de vacacións, se se endebedan para ir ao bingo, pois mire, ese endebedamento non está ben. E nós temos a sospeita, máis ben a certeza, a estas alturas, de que o señor Feijóo está hipotecando o futuro de Galiza
Xa digo, a 1 de xaneiro, cando se baixe a bandeira do novo exercicio económico, cada galego vai ter sobre o lombo 3.000 millóns de euros de débeda da Comunidade Autónoma, da Xunta. E deses 3.000 millóns de euros, as 4/5 partes responden á xestión de Núñez Feijóo. Bueno, nós, se houvese ese tamaño, unha débeda pública dese tamaño, dixéramos, bueno, pero miren, todos os dependentes están atendidos. Resulta que temos unha educación pública de calidade e mellorando. Resulta que non hai listas de espera, pero é que todo o contrario. E podemos ir aos ingresos. E que o ano que ven, os orzamentos que se presentaron hoxe pola mañán no Parlamento din que a Xunta espera recadar vía impostos indirectos 103 millóns de euros máis. Iso é o canon da auga. Iso son novas taxas que se introducen, como por exemplo, cando se renova a tarxeta sanitaria que pagar 10 euros agora. Iso son novos impostos que pagan todos, especial os que menos teñen, pero incrementase o imposto da renta para aqueles que gañan máis de 100.000 euros, aí pode actuar a Xunta? Non. Introdúcese o imposto do patrimonio mesmo nos termos restringidos aprobados a nivel estatal? Tampouco se prevé. Entón, Entiendo que sí, para ¿no? quen goberna? Sí que está previsto, ¿no? Bueno, nos, desde logo, non, pois está previsto, millor, pero xa digo, No, o incremento fundamental en materia de... Está en la decisión del Consello de la Xunta esta mañana, ¿no? Sí, pero o incremento maior en materia de imposición, impostos indirectos, 103 millóns de euros, e iso ven o canon da auga, novas tasas e novos prezos públicos que se crean e se suben. Al tiempo que se han quitado una serie de tasas para ciertos colectivos, sí, ¿no? Un minutito y... Sí. Bueno, eu creo que hai que poñer en riba da mesa a realidade dos feitos e traernos a realidade. O problema non é que se endebede, o problema é para qué. E para qué quer dicirse, bueno, esa deuda ten que dar un resultado, porque nos endebedamos en perto de 4.000 millóns de euros en 2 anos e medio. Bueno, e o resultado desa débeda cal foi? Oiga, que Galicia ten 57.000 parados máis de cando o señor Núñez Feijóo chegou ao poder. E que cando chegou ao poder tiñamos o 12,2% de paro e hoxe temos o 16,7%. Pero que o paro en Galicia medrou o 37% nestes 2 anos e medio, mentre que en España medrou o 20%. E que estamos perdendo o diferencial mesmo que tiñamos positivo coa economía española. Por tanto, aquí, que se demostra con todo isto? Demóstrase que non hai unha estrategia económica, non hai unha estrategia de país. Alguén chegou ao goberno, eu pareceme que sin estar preparado para facelo, sin ter un proxecto político para o país, moito menos para abordar a situación de crise económica que temos hoxe en día, nos endebeda nunha cantidad que eu penso que non ten, o aumento da deuda non ten precedentes en ninguna outra comunidade autónoma de España, porque endebedámonos neste 2 anos e medio o mismo que nos endebedamos nos 20 anos anteriores. Que é unha cuestión que eu creo que non ten precedentes. Bueno, pois, con isto, algunha explicación o presidente da Xunta ten que empezar a dar a maiores de botarlle a culpa, como todos sabemos, que é culpa de Zapatero, do Partido Socialista e todo iso. Non tenemos aquí al presidente da Xunta, pero tenemos al señor Rodríguez. Moi diferente. Aquí se fala de endebedamento e a mí me dá a sensación de que hai que, digamos, intentar facer un círculo cuadrado, non? Porque se está criticando... Difícil, non? Se está criticando de que haya novas tasas, novos impostos. O canon da auga se falaba. O canon da auga vai pagar máis que máis consume. Pero se critica, a vez, que hai máis impostos, se critica que nos estemos endebedando e se critica que non hai investimento nin gasto público. É dicir, cando o 75% dese gasto, do gasto que ten a Xunta de Galicia é para educación, sanidade e servicios sociais. Precisamente, temos que ir a un endebedamento importante para poder pagar esas competencias e para poder manter os niveis de exigencia mínimos que actualmente temos como sociedade. Eu creo que iso non cadra, é dicir, non se pode criticar toda vez. Non se pode criticar que haya endeudamento, que haya impostos e que haya, digamos, mantemento ou non mantemento dos servicios públicos. E dito isto, se falaba, pois, creo que con certa alegría, que por que hai débeda? Home, eu creo que cando o señor Feijóo e esta Xunta chegou ao goberno se topou cunha mazá auténticamente envenenada encima da mesa, se topou con que tiña que facer unha devolución de orzamentos ao Estado en torno a 2.500 millóns de euros de sobregasto que se fixo no ano 2008 e parte do 2009. No, porque no 2009 a segunda cuestión que fixo foi modificar o orzamento do 2009 que vostedes habían feito para poder modificar. Canto ten que devolver no ano 2012? Ten que devolver en torno a 500 millóns. No 2012? 400 e pico millóns. É dicir, está devolvendo a Xunta, está devolvendo en torno a 500 millóns de euros. Se sabe perfectamente, señor Rego, que hai un desequilibrio no 2008 e no 2009 que esta Xunta tuvo que asumir. En parte desa débeda que vostedes din está aí. E con todo, Galicia aínda está
por debaixo da media española en deuda. Está cumprindo os obxectivos de déficit público que moi poucas autonomías están cumprindo. E como xa dixen antes, se todas as comunidades autónomas e o Estado estivese no nivel de Galicia, seguramente estaríamos moito mellor. Bueno, señores, tenemos hasta diciembre, entiendo yo, mediados de diciembre, me decía el señor Rego, para la aprobación definitiva de esos presupuestos, que inician su trámite en la Cámara Autonómica esta mañana, lo han iniciado esta mañana, y hasta mediados de diciembre no se votará su aprobación definitiva, con lo cual tendremos ocasión de volver sobre este asunto. Vamos, si les parece, con la opinión de los espectadores. Marcos, ¿cuáles son esas preguntas, por favor? Vamos pues con la primera pregunta de hoy. Nos la envía Domingo Campos, que se reconoce confuso con las conclusiones de la Conferencia de Paz de San Sebastián. Este espectador confía en que nos encontremos ante el final de ETA, pero teme que se hagan demasiadas concesiones para conseguir el final de la violencia. Por eso quieren conocer su opinión, hasta dónde deberíamos llegar para conseguir el fin de la actividad terrorista. Señora Aymerich, le cedo a usted primero la palabra. ¿Hasta dónde hay que ir para conseguir la paz? Bueno, vamos ver, eu creo que a paz non ten prezo, non? E a paz debe conseguirse a base de diálogo, mantendo, desde logo, a democracia, mantendo tamén a verdade. Penso que a conferencia de paz que se celebrou en San Sebastián este pasado fin de semana é un paso positivo. O primeiro punto dese comunicado que saiu ao final desta conferencia de paz pide a ETA que deixe as armas dunha vez. Eu creo que iso é o principal, debería ir máis alá, que se disolvan, e a partir de aí eu creo que a voz que a debe ter é a cidadanía e os partidos, comezando polos partidos políticos vascos. Eu creo que estes conflictos se resolven con diálogo, se resolven tamén seguramente con cesións, e hai unha cuestión que para min debe quedar clara, non? Creo que no Estado español temos agora o problema de ETA, temos tamén o tema, estamos vendo, da represión que houve despois da Guerra Civil. Eu creo que ninguén está pedindo agora que se xulgue os responsáveis da Guerra Civil, non, pero queremos que se restitúa a verdade histórica. Eu creo que co drama do terrorismo debe quedar ben claro que é o que sucedeu, debe cumprirse a lei, e logo, estando ben clara a verdade, estando ben claro quen fixo cada cousa, bueno, pois é cando se poderá actuar, penso eu, dentro do marco do Estado de Dereito, flexibilizando a aplicación da lei para permitir que esa paz e esa reconciliación no País Vasco seña unha realidade canto antes. Señor Rego, ¿usted cree que era necesaria una conferencia de paz para pedirle a ETA que dejara las armas? Non, é unha conferencia de paz, literalmente non. España non hai un estado de guerra e, polo tanto, é máis, nin eu penso que haxa ninguna situación de conflito. Aquí hai uns asesinos que mataron a sangre fría, afortunadamente deixaron de facelo. Iso penso que hai que valorar positivamente, é o triunfo da democracia e do Estado de Dereito no noso país. Ao mesmo tempo tamén digo que non estorban todas as aportacións positivas que se poden facer para que este tema se resolva e a democracia española pois acabe resolvendo definitivamente este tema. Non sobra ningunha aportación. Ahora eu quero deixar ben claro que o único punto que me queda dos que hai é co primeiro punto, que é o que lle exixe a ETA que deixe definitivamente as armas. E a partir de aí o Estado de Dereito ten mecanismos para poder abordar unha situación destas características como calqueira outra. E eu espero que por aí camiñemos todos en función da unidade que viñamos traendo, que nos trouxo hasta aquí, a unidade das forzas políticas, das forzas sociais, xuntamente coa sociedade, e eu penso que será a mellor forma de resolvela. Calqueira aportación que veña, pois eu pareceme que en esta dirección é positiva, pero eu me quedo única e exclusivamente co primeiro punto da declaración. Señor Rodríguez. Home, eu creo que o propio enunciado que estamos a falar nos pode levar a engaños. Unha conferencia de paz é cando hai un conflito entre dúas partes, e aquí non hai un conflito entre dúas partes. Aquí está, digamos, a sociedade democrática, cas súas regras, co seu Estado de Dereito, cas súas forzas políticas, e está, por outra parte, pois unha banda de asesinos que leva moitos anos, pois, en certa medida, impedindo que haya unha situación normalizada pois, no País Vasco. Eu creo que nos últimos anos se ten avanzado moito no que é a unión das forzas políticas, no que é, digamos, todo o que ten que ver co pecharlle espacios en este sentido, pois, aos violentos, non? Eu creo que aquí o único comunicado que debemos esperar todos os demócratas, que en algún xeito nos debe unir a todos, é oír
por fin, pois a desaparición de ETA. Evidentemente que se vayan dando pasos por parte do mundo vencellado a ETA favorables a que se rebaixe a presión ou a tensión ou se tenda a que desaparezcan son positivos. Pero, ao final, creo que aquí, se alguén sobra en este entorno, pois son aqueles que non aceptan as regras democráticas e non aceptan que se poida convivir en paz cunhas ideoloxías ou cunhas formas de percibir a sociedade diferente. Creo que, en ese sentido, a palabra paz creo que non ven acaecida, porque para que haya paz ten que haber guerra. En este caso non hai guerra, senón que hai, digamos, unha banda terrorista que leva moitos anos fora, digamos, de todos os cauces normales dun Estado democrático como é o que vivimos. Veremos cuál es la respuesta de la banda terrorista a esta solicitud. Unha cuestión, entón, todos estes colectivos que se chaman Xesto pola Paz, Paz Agora, non creo que partisen da base de que hai unha guerra. Eu creo que o contrario da paz non é a guerra, a paz, contrario a paz é un estado de violencia, pero dá a sensación de que hai un conflito armado, que son os dereitos fundamentais. Que a maior parte da sociedade ve que non hai un conflito armado, non é comparable con outras rexións, a mellor, pois con Irlanda, ou con outras situacións onde había dos bandos. Pero non vayamos a decir que esta conferencia de paz, polo nome que ten, non ten sentido, porque aquí non hai guerra. No, pero aquí hai un grupo que pega tiros e outro grupo que a inmensa maioría que o recibe. Por desgracia, non? É dicir, iso realmente é o que quizás haya que ter presente, non? Volvamos, si les parece, a Galicia, porque 4.000 efectivos de la Xunta de Galicia y otros 800 del Gobierno central, en total unos 5.000 efectivos han luchado y lo hacen aún hoy contra los más de 1.600 incendios que se han provocado en lo que va del mes de octubre. Ampliamos esta información en el siguiente reportaje. Las altas temperaturas o el que estemos viviendo uno de los otoños más secos que se recuerdan no explican lo que ya se considera una ola de incendios sin precedentes, aunque en la mente de los gallegos sigue el agosto de 2006 en el que ardieron más de 77.000 hectáreas de monte. En esta ocasión, en pleno mes de octubre, en Galicia se han registrado 1.635 fuegos, con una extensión de monte arrasado que supera las 8.600 hectáreas. A maioría deles pola noite, a maioría deles concentrados, e a maioría deles seguindo os mapas de comunicación acreditan que lamentablemente en Galicia hai un problema enorme coa delincuencia forestal. Ourense ha sido la provincia más afectada. Hace unas semanas se declaraban los dos primeros grandes incendios del año en Lobios y Manzaneda, dos fuegos ahora controlados pero que ya suman más de 3.000 hectáreas arrasadas. Galiza arde e é evidente que a Xunta de Galiza non ten efectivos, non dispón de efectivos adecuados para combater esta vaga de lume. Eso é unha evidencia. Hace solo 2 días, el PSDG exigía la convocatoria de un gabinete de crisis para frenar la ola de incendios. Ayer, Gobierno Central y Xunta acercaban posturas en la reunión de un comité integrado para la prevención. De la conversación, destacar la decisión de redoblar la vigilancia en los montes y una advertencia directa a los incendiarios. Y un mensaje a los delincuentes, que serán cazados, que no les quepa la menor duda. A lo largo del año se han detenido alrededor de 150 autores de fuegos intencionados. Para esta lucha, el Consejo de Gobierno de la Xunta de esta mañana decidió apoyar una modificación del Código Penal, así como el aumento de las penas de privación de libertad y las sanciones económicas a los incendiarios. Lo que parece claro es que mientras el monte arde, la polémica política continúa encendida. Bien, pues esta misma mañana en el Consejo de la Xunta, el presidente del Gobierno, Alberto Núñez Feijóo, anunciaba que se propondrán medidas de reforma, medidas legislativas y medidas de reforma del Código Penal para incrementar los castigos, ¿no?, y las multas a los incendiarios. Señor Rego, ¿a usted qué le parece la propuesta del Gobierno de castigar con más rudeza, digamos, a los incendiarios? Bueno, a mí o que me parece, cando vi aí o señor presidente da Xunta en esa imaxe, estaba vendo o presidente agora que fai 2 anos e medio, algo máis, pois aparecía como jefe da oposición cunha manguerita apagando un incendio cando Galicia vivía unhas situacións dramáticas similares ás que está vivindo estes días, e aparecía apagando unha manguerita destas de calzado fino e camisa máis fina aínda, e unha manguerita tentando apagar o lume nun monte ao lado dunha familia que tiña dificultades e botándolle a culpa
a dúas persoas, o señor Touriño, que era o presidente da Xunta daquela, e o señor Suárez Canal, que era o conselleiro de Medio Rural. Daquela, parecerse mismo que eran eles os que prendían Lugo a Monte. Bueno, eu non me quero parecer a nada a ese presidente, nin a ese señor. O que quero parecerme, e non vou criticar, por lo tanto, polos lumes que hai agora mismo, eu creo que queda demostrado con isto que o lume nin era de Laxe, nin de Fraga, nin de Touriño, nin é de Feijóo tampouco agora. O lume é unha desgracia que temos en Galicia, todos os galegos, e que temos que afrontala, eu penso, con unha vocación de diálogo, de consenso e, sobre todo, de lealtade co país. E eu penso que vai sendo hora de que o presidente aprenda eso. Se lle serveu este 2 anos que leva presidindo o goberno de Galicia para aprender eso, non teremos perdido o tempo. Desgraciadamente, en torno a ese acordo que ten que haber un modelo de política forestal que se puxo en marcha na anterior legislatura, que estaba moi basado na prevención e menos basado no tema da extinción. Facíanse unha inversión de recursos forte na prevención, dedicados á prevención, non se olvidaba a extinción. O presidente da Xunta de Galicia e o seu goberno que fixo foi desmantelar todo aquilo, na máis chegar, porque todo o que viña do goberno bipartito parece que era malo. Desgraciadamente, xa estamos vendo os resultados. E os resultados son que cando as situacións climatolóxicas son duras como as que vivimos agora, pois o monte arde, con independencia de que quen estaba á frente da Consellería se chame Samuel Juárez, Suárez Canal, Francisco Sineiro ou todos os conselleiros que pasaron por aí, con independencia de que uns traballaron en favor de establecer mecanismos e medidas para a prevención, que é por onde hai que tirar e por onde hai que ir a unha nova política forestal que poña en valor o monte e que, de alguna maneira, faiga que abordemos dunha vez por todas que non podemos gastarnos. Este país ten que saber que non pode gastarse 16.000 millóns de pesetas en extinción de incendios, que é unha auténtica temeridade a industria do lume que pouco a pouco vamos consolidando. E entón este tema é un tema que non se pode votar como arma arroxadiza entre uns e outros. Eu vin con moita pena o conselleiro de Medio Rural presumir fai pouco tempo, poucos días no Parlamento, do boas que eran as cifras este ano, no tema dos incendios. Xa me gustaría saber que pensa hoxe este señor. As cifras son boas, non porque o conselleiro se chame Pepe ou se chame Juan. As cifras son boas ou malas en función da situación climatolóxica que temos no país e en función da acumulación de biomasa que se ven producindo ou que se deixe que se produza. Por lo tanto, aquí o que procede é un gran acordo en torno a este tema, que é un tema gravísimo de país, e hai que deixarse de votar isto como arma arroxadiza de uns contra outros e dunha vez por todas dedicar tempo á extinción, á valorización do monte e ter unha política forestal axeitada ás singularidades que ten o noso país en ese tema, que son moi fuertes, ¿no? Señor Rego, usted habla de condiciones climatológicas, sin embargo, las condiciones climatológicas entiendo que en septiembre eran iguales y no ha habido esta concentración. Es decir, al parecer hay una razón prioritaria que es la intencionalidad de estos incendios. ¿Cómo se puede atajar la criminalidad con la prevención? Está claro que evidentemente no hay una solución al tema de los incendios, hay varias, hay una política, pero ¿cómo se enfrenta el tema de la intencionalidad, de la criminalidad? ¿A quién se beneficia de esto? Bueno, eu creo que estamos ante un problema de alta complexidade, non? E con as consecuencias para o país enormes en todos os ámbitos, no ambiental, no económico, no social, etc. Non? Que eu me quedaría en todo este debate que estamos tendo, digamos, no rifirrafe político que estamos tendo estes días pois as forzas políticas, me quedaría co que pasou onte en Santiago. Onte dúas administracións, unha de cada partido político, a estatal e a autonómica, foron quen de poñerse de acordo, de sumar esforzos, de deixar de tirarnos os trastos á cabeza e plantexar realmente as liñas maestras que nos deben guiar en este ámbito. Non ten sentido, aí coincido co señor Rego, en que nos estemos tirando os trastos continuamente se incendios é culpa dun ou culpa de outro. Realmente o que sí é certo é que neste mes de outubro, ademais de ter unhas condicións a nivel climático excepcionais, é dicir, moitos domingos de outubro para ir á praia en días magníficos, é dicir, estaba unha temperatura moi elevada e unha enorme sequedad do terreno, vimos como, e se está vendo, como hai un número, digamos, de focos de incendio altísimo. Moitos deles, como dixo o presidente, xulden de noite e, evidentemente, detrás deso, pois hai, non sei se me atrevería a dicir unha mafia ou, digamos, personas con certos desequilibrios ou personas con intereses económicos, é dicir, hai un pouco de todo. Eu me recordo, e non quero polemizar,
no ano 2006 se falaba de que había intereses urbanísticos, non? Porque aldía a costa e non aldía o interior. Eu non vexo que nas zonas que hoxe están ardendo haya intereses urbanísticos, non? Ni moito menos. O que si vemos é que hai unha intencionalidade política dos incendios, e esa intencionalidade por facer de algún xeito pois o máximo dano posible, ao final o que está levando é que por parte das forzas políticas nos tiremos os trastos á cabeza, non? En vez de fixar realmente onde está o problema, e o problema é pois unha serie de, a mellor por causas diferentes, non? Pero unha serie de causas que en certa medida están provocando os incendios, están xenerando unha enorme dificultad. Eu creo que aí todos temos que facer o noso traballo o mellor posible, é dicir, as forzas de seguridade do Estado, a Policía, a Guardia Civil, intentar deter aos incendiarios. Ademais, nas zonas rurales, a veces, nos conocemos todos, non? E pois se sabe ou se sospecha dunhas persoas determinadas, non? Pois esas persoas hai que facerlle un seguimento. A comunidade autónoma deberá pois ter os medios necesarios para poder controlar tamén os incendios, e as forzas políticas, en vez de estar, como xa dixen, intentando xenerar réditos políticos, intentar botarlle a culpa, digamos, ao adversario, deberemos, de algún xeito, autoevaluarnos e ser capaces de percibir e de focalizar ben o problema, que, dende logo, non é das forzas políticas, senón é que daqueles que realmente xeneran os incendios por causas moi diversas. Señora Aymerich, ¿usted cree que este tema requiere de un pacto de todas las fuerzas políticas? Eu o que creo é que este problema non se resolve como fixo o Partido Popular no ano 2006, facendo unha manifestación onde estaban os deputados do Partido Popular, encabezados polo señor Feijóo, creo que se chamaba SOS Lume, non? Ou SOS Galiza Arde ou algo así. Bueno, daquela pensaban que a responsabilidade era do goberno, que o problema non era de delincuencia, que había poucos medios. Entón, que podemos decir hoxe cando, bueno, a diferencia do que pasou no ano 2006, os alcaldes están colaborando, o alcalde de Manzaneda, o alcalde de Maceda, puxeron todos os seus medios, estiveron a pé de incendio traballando, que non estaba ali, era o delegado da Xunta en Ourense, que estaba seica mirando un partido do Real Madrid no Bernabéu, e que non estaba ali era o presidente da Xunta de Galiza, porque o fin de semana foi manipular o voto migrante en Argentina. Eles sí que non estaban ali. E quen non estaba ali eran tampouco, perdón, eu estive escoitando Román. Digo quen non estaba ali. Desta vez non houbo alcaldes que tiveran a motobomba pechada no garaxe do Concello e o alcalde pois non sabía onde estaba. O que si hai son pick-ups, furgonetas da Xunta de Seaga, aparcadas pois nun polígono industrial da Mariña, porque curiosamente alúganse esas furgonetas por 6 meses cando o persoal de Seaga estaba contratado por 3, cousa que non se entende. Non se entende que a Xunta desmontase a empresa Seaga, a empresa pública Seaga, que tiña como finalidade fundamental a prevención e a limpeza do monte, e agora digan que é un problema de delincuencia. Claro que pode ser un problema de delincuencia, en parte, pero tamén de prevención. Non se entende que coa experiencia que temos, sabendo que isto é cíclico, cada 5 anos, máis ou menos, coa experiencia que temos, non houbese ningún dispositivo especial, non se cumprise a lei que está en vigor. Volvemos ver vivendas ameazadas polo lume, pero que hai unha lei que di que hai que limpar o perímetro de 25 metros alrededor das vivendas. Estáse facendo algo? Absolutamente nada. Absolutamente nada. Entón, axuda toda, que é un problema de país, por suposto, estar todos dispostos a traballar, estámoslo demostrando. Non facer, as hemerotecas están aí, como fixo o señor Núñez Feijóo, como fixo o Partido Popular no verán do ano 2006, creo que está dando exemplo a oposición, en particular o Bloque Nacionalista Galego, de sentido de responsabilidade e de sentido de país. Pero, por favor, se seamos tamén serios, se seamos serios. Cada quen que asuma as súas responsabilidades. Porque, claro, o que é verdade agora, supoño que era verdade tamén no ano 2006. Non vai ser o contrario. Resulta que o Partido Popular, encabezados polo señor Feijóo, di agora xusto o contrario do que dicía antes. Entón, eu non quero caer nese debate circular de que dependendo na posición na que se estea, se di unha cousa ou se di outra. Pero, bueno, eu creo que o primeiro que ten que dar mostras de seriedade e actuar con responsabilidade é o goberno. Señor Rodríguez, só quixera facer unha precisión sin ánimo de polemizar, é dicir, se facemos unha comparanza co 2006, no 2006 estábamos en agosto,
É dicir, en 2006 se cuantifica en torno a 80.000 hectáreas, ahora estamos en menos de 10.000 hectáreas, é dicir, 77.000 contra 8, é dicir, non son cuestións moi comparables, non? Naquele momento, por parte da Xunta de Galicia, prácticamente se intentou botarlle a culpa aos alcaldes, eu creo que eso foi un erro importante da Xunta de Galicia naquele momento, e tamén hai que dicir que neste momento, é dicir, estamos en outubro, digamos, estamos xa fora da campaña de risco dos meses máis complexos, e está habendo dobles de efectivos. É certo que seguramente no mes de agosto habería máis, a mí en agosto non facían falta, pero normalmente os incendios son en agosto e non en outubro. Estamos tendo pois dobles de efectivos que estamos vendo que a mellor non son suficientes, e que habrá que incrementalos, etc. Pero é unha situación realmente complexa. No mes de setembro houve dúas comparecencias curiosas no Parlamento, sobre todo se poñen en relación. Unha, conselleiro de Medio Rural, o señor Juárez, para poñerse unha medalla e decir rematada a temporada de incendios, en Galiza arderon menos monte, menos hectáreas que na media dos últimos 10 anos. Bueno, eu creo que este señor, en fin, non lle encomendaría eu que comprase un décimo da lotería, non? Porque moita sorte parece que non ten. Pero é que 15 días antes compareceu o señor Agustín Hernández, conselleiro de Medio Ambiente, Territorio e Infraestructuras, para falar da grave seca que hai en Galiza. Entón, a min non me caso unha cousa coa outra. Este goberno moi coordenado non debe andar. No, este goberno moi coordenado non debe andar. Unha cousa é a seca e outra cousa é a chuvia. Son cousas francamente diferentes. No, claro. Porque non é xa seca ten que chover, Non teñen que ver. Tuvemos un mes de xullo e un mes de agosto, no cual non choveu, tampouco fixo unhas que hai un problema grave de seca. Que ademais as perspectivas de que chovese, en fin, non eran precisamente, e que o conselleiro de Medio Rural compareza unha semana despois, poñéndose a medalla de que aquí non ardeu case nada, bueno, mire, e se ao mesmo tempo se está mandando a casa o persoal de prevención, o persoal de extinción, se están, como volvo a decir, aparcadas as pick-ups, as furgonetas de Seaga, todas nun polígono industrial. Do normal en outubro, o dobre de efectivos. Francamente, sí, o normal é en outubro, agora un dobre de efectivos, despois de que o exiximos no Parlamento e despois de que os alcaldes afectados o exixiron. Claro, porque aínda non hai unha semana, o señor director xeral de Montes dicía que non ían contratar máis persoal porque iso sería alimentar a economía do lume. Ao final, forzados polas circunstancias, tiveron que contratar máis. Pero que até unha semana decían que non. Isto tamén son as consecuencias da política de austeridade. Bien, señores, felizmente parece que la meteorología indica que a partir del lunes llueve y que los incendios a día de hoy están, creo que entiendo, que casi todos controlados. Esperemos que llueva y que se restablezca la normalidad. Vamos, si les parece, con la última pregunta de nuestros telespectadores. Adelante, Marcos. Pues el segundo correo que hemos seleccionado esta noche nos habla de la cadena perpetua, pero antes de entrar en materia me gustaría recordarle a la audiencia que pueden enviar sus propias preguntas al correo electrónico galiciaopina@populartv.net. Y ahora sí, damos paso al correo de María Araujo, que nos pregunta sobre una propuesta del Partido Popular, la cadena perpetua revisable. En concreto, esta espectadora quiere saber si verían con buenos ojos la implantación de esta pena y si el sistema penal español les parece en general demasiado permisivo. Señor Rego, le cedo la palabra. Primero, ¿cuál es su opinión? Bueno, parece que o sistema penal español, por lo de agora, non parece que teña grandes problemas, ten como base, eu penso, fundamental a reinserción das persoas e, por lo tanto, as condenas se cumplen, as persoas teñen como horizonte pois un proceso de reinserción como en calquera democracia moderna, e eu pareceme que este tema este fragor que o Partido Popular a veces ten para dirixir a unha franxa do electorado moi concreta para tela aí sempre presente, eu creo que iso dá má sensación que na nosa democracia non parece que teña moito sentido, e eu espero que a población do noso país non evolucione en esa dirección. Sei que hai franxas do electorado, desde logo moi conservadoras, que lles gustaría non solamente a cadena perpetua, senón incluso ir a un paso máis que non se atreven a dicir, pero lles gustaría. En calquera caso, eu pareceme que non ten moito sentido, nin creo que sexa necesario. Señor Rodríguez? Bueno, esta é unha proposta que danza o noso partido a nivel de Madrid. Creo que hai que matizada, está falando de revisable, non fala tampouco de que haya unha cadena perpetua, digamos así, de xeito radical, non? O que si é certo é que moitas veces os cidadáns nos vemos un pouco perdidos, non? Vemos que hai condenas a miranos,
a 1500 anos, a 3000 anos teñen saltado condenas, e despois vemos que a veces se cumpren 3, 4, 5 ou 6 anos. Evidentemente, o que debe primar é sempre a reinserción na sociedade do delincuente. Pero tamén é certo que en moitas ocasións, e a mellor non é políticamente correcto dicido, pero en moitas ocasións ese propio sistema beneficia ou perxudica a sociedade, beneficia quizás a veces aos delincuentes, non? Porque a mellor en poucos anos volven salir á rúa persoas que estaban con condenas de 1000 anos, non? E ao final estamos vendo por experiencia, moitos deles son reincidentes. En todo caso, creo que aquí hai que tomarlo con moita mesura, hai que estudiar con detenimento, cando se lle pon esa coletilla de revisable, creo que non debemos evaluado nun sentido, digamos, estricto e completo, pero tamén é certo que a veces a un cidadano, xa non digo como partidos políticos, pero a veces a un cidadano, cando ve algunhas cousas que están pasando no noso país, pois realmente, o que pensa realmente é, pois, mira, este señor meteu na cárcel que non salga nunca máis, non? Pois cando se fan crimes contra as mulleres, contra os nenos, cousas que nos parecen absolutamente abominables, non? Eu creo que nesas situacións é onde hai que ver realmente, pois, unha cadena perpetua, non no sentido estricto, pero si, digamos, un uso prolongado da cárcel. Usted cree, entonces, que sería de un carácter absolutamente excepcional, non? Home, eu non quedo tampouco precisado, porque en certa medida hai que evaluar a letra pequena, non? Pero si é certo que hai certas persoas que, a mellor, por o que sexa, por cuestións sociales, ou a veces incluso por cuestións que se escapan, digamos, ao entendemento normal das persoas, pois hai crímenes e hai situacións de delincuencia que creo que calquer persona, pois, o que quere que esa persona non salga nunca máis da cárcel para que non o volva a facer. Señora Aymerich, le oía soplar a usted. No, é que, vamos ver, esta proposta que en a fai é un señor que se chama Federico Trillo, que sendo ministro de Defensa foi o do IA 42, non? Foi este mesmo, Federico Trillo. Bueno, eu creo que xa iso mesmo xa descalifica a proposta, porque claro, é un señor que pide a máxima dureza, pois, home, eu creo que é difícil que un responsable político, despois do IA 42, que morreron cantas persoas? Pero nun accidente, non querrás dicir un Curtido Güell, non un accidente, pero parece que a xestión non foi precisamente exemplar. Intentar desprestigiar unha petición desta, porque por un accidente... Estas son as propostas do señor Federico Trillo, creo que se saiba, porque penso que pode axudar tamén a calibrar que é o que se persegue con este tipo de ocurrencias. Segundo, esta proposta é inconstitucional. O artigo 25 da Constitución fala da reinserción, fala de resocialización como fins fundamentais das penas de privación de liberdade. Por tanto, a cadea perpetua é o contrario, porque é negar de raíz que unha persoa pode reinsertarse, pode resocializarse. Terceiro, é que no Estado español neste momento hai máis de 70.000 presos. Estamos falando dunha taxa de poboación reclusa a máis alta da Unión Europea, a 27, non da Unión Europea a 15, é dicir, dos 27 estados da Unión Europea. En termos relativos, estamos casi a unha tasa similar a de Estados Unidos. Non sei se ese é o modelo cara o que queren camiñar os do Partido Popular, se cadra, pois, iremos privatizando as prisións, iremos poñendo tamén os reclusos cunha bola posta nos nocellos, non? Limpando as cunetas ou introducir a pena de morte. Mire, aquí hai outro problema que é distinto. E o problema, o problema e o que escandaliza a xente é que a xustiza se alenta. Claro, que os suizos se eternicen, que non haxa unha boa investigación penal, que non haxa unha boa coordenación entre a Policía Nacional, a Guardia Civil. Entón, aí é onde hai que actuar, en mellorar os servizos públicos. O que hai unha sentencia de Milano que se cumpran 5. Sí, pensar que os problemas sociais, é un exemplo, pero é un exemplo que suele ser moi habitual. Pensar que os problemas sociais se resolven a golpe de Código Penal é falso. Eu vou rematar cunha cousa, o Partido Popular tamén outra das súas propostas é endurecer a lei penal do menor. Curiosamente, dio o partido que en Galiza está desmantelando a política de protección de menores. É curioso, non? Este ano en Galiza para familias de acollida houve 146.000 euros. Neste ano 2011, programas de prevención da exclusión social en menores, de atención a familias con menores en risco de exclusión, elimináronse. Pero iso dio o partido que iso sí, pensa que todo isto se resolve con máis cadea e con máis código penal. Pois eu creo que as cousas resolvense de outra maneira, e o señor Trillo, eu se fose, hai que facer o que hai que facer. Eu se fose o señor Federico Trillo por vergoña, estaría calado.
Bueno, indudablemente, señora Aymerich, recojo el tema acerca de las políticas de dependencia, que probablemente sea uno de los temas que tenemos en el tintero para tratar en este programa en un futuro. Por ahora no nos queda, hemos agotado realmente el tiempo, no nos queda más tiempo. Les agradezco al señor Rego su presencia una vez más aquí. Señor Rodríguez, muchas gracias. Señora Aymerich, gracias por estar con nosotros. A ustedes, por favor, no se vayan, porque en unos minutos, en 2 minutos, regresamos con más tertulia política, con más análisis de actualidad, con otros tertulianos y otros puntos de vista. Hasta ahora.